Anunciaba antes, hoxe vamos a recibir a dous grandes actores desa serie que é Serra Moura, pero aparte deles son uns grandes titireteiros, son o Choqueiro Power. Recibamos, hoxe veñen a brilara con Amor e compañía, Miguel Borines e Andrés Giralde. Queda aquí. Que tres... Bueno... A primeira pregunta é obrigada. Que tal a viaxe? Ben. Chegaste sin problema, unha cousa... Bueno, é importante empezar... É raro vindo de Serra Moura, pero... Cuidado, sí, vai que chegar... Bueno... ¡Vamos, vamos! Pois, Deitado... este parece un programa deses de desexos cumpridos, Moitas ganas tiña eu de que viñeran estes, son os mellores de Serra Moura, pero coñeces vostede? Home, por favor, mira, estás aí a Moncho. Sí. Ese home moito aguanta, é como un cocho dunha granxa. Mátanlle os parentes todos, pero ele aguanta aí, Perdona, non sei se é a comparación máis acertada, Claro, que sei, foi o que se me ocorreu, eu son cristaleiro, xa sabes, non... E despois o outro, mira aí o peixe. Ese é igual que un que temos aquí en Vilariño, que lle chaman Hilario. Sabes que teñen en común? Que lles gusta moito todo menos o deles. Vale, pois será mellor que os entreviste entonces para descubrir máis cousas. Sí, porque esa xente ten moito que contar, xa che vou avisando. Dalle para diante, que hoxe é un día para moito espectáculo, Dalle. Veña, levos para Miguel Borines e Andrés Giralde, por favor. Vexo que vides con regalo, non vou preguntar o que é, polo de agora. Bueno, Serra Moura, como acabas de dicir, interpretades a Moncho e o Peixe, que se sinto formar parte dunha serie como Serra Moura, que creo que foi capaz de xuntar todo, non? O sea, calidade, éxito, continuidade, que non é fácil atopar unha serie así hoxe en día, non? Sí, a verdade é que estamos encantadísimos coa audiencia que está tendo, co público de Serra Moura. Estamos moi contentos tamén porque é unha explosión nas redes, porque cada domingo, despois de cada capítulo, e antes tamén, aquilo bota lume, non? As redes sociais. E eu, como Peixe, a verdade que estou contentísimo, porque é un personaxe super agradecido, non? Si, é o alivio cómico, non? Por dicilo, esa parte boa. Ese puntiño de humor. Porque a Moncho tocalle máis sufrir, non? É unha cousa máis... Mira, é que é increíble o que pasa con Moncho e o que pasa con Moncho comigo, porque realmente o noso traballo noso fora de Serra Moura é un traballo máis ben cómico, máis ben para divertir, para pasarlo ben, non? Sí, que falaremos agora. Realmente eu nunca chorara no traballo, nunca sofrera, porque se acaba sofrindo, nunca sofrera. Perdendo tanta xente, ou se ata faz, tamén terá xa descontos en esquelas, ti vaime imprimindo esquelas, eu xa vou rellenando, porque aquí vai morrendo todo o mundo, porque, bueno, aparte, o que comentabas das redes, que sí que é espectacular, bueno, o que son usuario das redes, que xa sabedes, Twitter e tal, e o de Serra Moura é increíble, o sea, tedes aí unha lexión de, parte de xa termo acuñado, non? Serra Mourers, o Serra Mourers, como levades? Atacanvos moito pola calle, preguntanvos moito? A verdade é que sí. Sí, non? Sí, aparte, cando me paran ou cando tal, non me chaman por Andrés, son Peixe. Era o Peixe, non, xa... A berros dende outro lado da rúa, non? Peixe! Sodes usuario das redes, o sea, tedes... Ou a partir da serie foi que dixen, mira, temos que atender a xente porque hai moita xente aí esperando por nós. Digamos que somos máis usuarios a partir da serie. Sí, non? Sí. Antes era o típico, de non había moito tempo, tal... Bueno, porque ti comentabas como ese alivio cómico, porque ti tes unha... Tes calor, non? Sí, é que vai calor. Ponte como ti, como na tua casa, Queres algo? Queres algo un poquinho... Non, está ben, gracias. Comentache que ti tes o teu xa grito de guerra, non na serie, ese mimá. Sino que como se debe ter algo que xa trascende da serie, que a xente, incluso, máis que polo Peixe, incluso xa che ve xente e diga mimá, non sei. Cantas veces che poden pedir ao longo do día? Pero, bueno, unha cousa exagerada. Que me ven. Este personaxe Peixe ten máis coletillas desas, porque antes tamén dicía o do refresquiño famoso e tal. Non viría mal hoxe. Que non viría mal hoxe con esta cara aquí no plató. A verdade é que no galego sempre falamos cun idioma moi rico, non? E o mimá
ten moitas acepcións, o sea, podes utilizar na serie sendo unha serie de traxedia ou de tensión en moitos momentos, dá pa risa, dá pa broma. Si, o mima é un pouco como Baicheboa, non? Sí, non? Según como empregues... Eu quería plantexarvos unha serie de situacións cotiás e como vos, como grandes actores que sodes, lle daríades ese mimá, ese acento, non como interpretaríades vos. Teño aquí un tarxeteiro que me dá situacións típicas cotiás galegas, entonces eu vou, se me permites, que che roube tamén un pouco o mimá Miguel, vamos así, entre os dous, a versatilidade. Por exemplo, vamos aquí a C, coche, moi ben. Como sería se che estropeara o coche cando estás indo un día cara a Manzaneda? Como sería ese mimá? Cara a Manzaneda. Eu poría inteiro. Mi madriña. Mi madriña completo, non? Completo, non? Depende se fai frío, se está nevando ou non. Así. Andrés, por exemplo, no teu caso, home, isto é moi bonito. Se a tua moza marcha co teu mellor amigo, Mima! oiches, e se quere volver contigo despois, Mima! Oi, este é moi fastidiado. Deciden subir as cañas 2 euros. Mima! E ora, este sería pos dous, este teño curiosidade. Mira, deciden poñer Con amor e compañía ás 12 da noite. Como sería isto? Mima! Bueno, unha hora boa, non? É unha hora boa. Hai que vivir Depende do día, pero depende unha hora do día. boa. Bueno, o que pasa é que hai outra faceta que nos falabades. Serramoura está genial, está funcionando, pero non só de Serramoura vive o home, é que nós hoxe aquí temos o 66% de Tanxarina títeres, non? Contádenos, por favor, que é isto de Tanxarina? Pois mira, Tanxarina é unha das compañías máis veteranas do teatro de títeres en Galiza. Esta primavera cumpriremos 34 anos 34 anos de trayectoria profesional. Empezastes cando tiñades 3, 4 anos máis. Non, somos pouco máis vellos que a ti. Bueno, pouco máis. Alá polos 18, 19, 20. Que maravilla, 30 anos. Sí, e a verdade, bueno, pois que nestes 34 anos de trayectoria, pois imagínate, temos feito todo tipo de espectáculos, con todo tipo de técnicas de manipulación, moitas xiras, moitos viaxes, moitos festivais, viaxando polo mundo e encantados, porque o titiriteiro, home, non está ben que eu o diga, non? Pero o titiriteiro, a máis de ser actor, ten ese punto de construcción, de creación dos personaxes, de artesán, que a non nos gusta moito, particularmente disfrutamos moito nesa parte da produción dos espectáculos que consiste en crear os monecos, buscarlle as formas de moverse, a técnica de manipulación. O que pasa é que, bueno, estamos falando e vos, ahora xa estades estrelas das series, estrelas consolidadas, por que andar con esta trapallada dos monicreques, andar enredando ahora que xa sodes superestrelas? Que é o que vos leva a continuar pelexando? Porque imagino que moitas veces é unha pelexa, porque aguantar unha pelexa continua. Tanto tempo unha compañía non debe ser fácil. Sí, podo asegurar que é unha pelexa continua. Cal é a motivación de A motivación, pois mira, non sei, iso lévalo dentro, sabes? Sí, iso lévalo dentro. Unha vez que empezas non podes parar, engancha. Nos todo o que é todo o proceso de creación dun espectáculo, construcción dos bonecos, a creación da historia, todo iso vivímolo como vamos a ver, non é como se fora un traballo, é o noso traballo realmente, pero é a nosa vida. Sí, disfrutar do proceso. Somos un pouco familia tamén. O que pasa é que, bueno, está dicindo que sodes o 66%, pero realmente cantos sodes na compañía? Realmente. Mima! No, sí, 3 máis... Mais uns 250 ou máis, non? Creo que nos tredes... Porque, que é o que tredes na caixa, por favor? Se non lo podes ensinar... Pois sí, traemos... Porque non é un regalo para nós, non entendo. Algúns dos monecos, mira, aí estamos vendo o Tato, que é un de títere de fíos, pero nos traemos hoxe os... Home, claro. Os monicreques. Traemos os monicreques dun espectáculo de Tanxarina que se chama Os Narigudos. Sí, mira, boas noites, que tal? Creo que é bastante evidente que son os narigudos. Que nombres teñen? Como se chaman cada un? O teu Ángel ten un nombre ou é... Este é o mozo. Na obra é o mozo. Ah, mozo. E este é a moza, non? Esta é a moza que non quere entrar, non sei por qué. Ai, para!
Ah, mira, mira como fala. Bueno, boas noites, mozo e moza, que tal estades? Boas noites, David. Aquí estamos. Gracias, gracias a respetable público. Gracias. Ai, xente guapa. Hola, Rubia, que tal, miña reina? Estou falando aquí con unha rapaz. Hola, que é? Despois... Oye, unha cousa. Que? Mozo e moza, unha cousa, que, mira, ahora que Andrés e Miel non están aquí, eles